Imaxina unha aldea encaixada no fondo dun val, onde o seu mesmo sangue vital fluía dun regato de montaña cristalino. Durante xeracións, a xente de Eldoria dependía desta auga para todo, beber, cultivar, soster a súa pequena e vibrante comunidade. Pero cada poucos meses, sen aviso, o regato mingaba misteriosamente, deixando os campos secos e os ánimos baixos. Era un ciclo de desesperación que non podían romper. O problema non era unha seca puntual, era un fenómeno recorrente e desconcertante. Inspeccionaban as marxes, aventuraban serio arriba, buscando bloqueos visibles, árbores caídas, desprendementos de rochas, calquera cousa substancial. Pero non atopaban nada. O eses seus intentos iniciais eran sinxelos, os aldeáns limpaban pequenos detritos, esperando que fose iso. Cando iso non funcionou, a desesperación levou a ideas máis complexas. Intentaron construir pequenas presas temporais para aumentar a presión da auga, crendo que un atranco oculto acabaría por ceder. Pero cada vez, o regato só goteaba un pouco máis antes de volver á súa exasperante lentitude, deixando a todos frustrados e perplexos pola forza invisible en xogo. A medida que pasaban os anos, e o problema se intensificaba, os anciáns da aldea decidiron buscar axuda externa. Chamaron a enxeñeiros e científicos ambientais moi estimados da buliciosa cidade. Estes expertos chegaron cunha impresionante gama de ferramentas, equipos de sonar, drones de mapeo avanzados, incluso instrumentos de levantamento xeolóxico. Pasaron semanas estudando o terreo, analizando mostras de solo e repasando mapas antigos. A eses súas teorías eran elaboradas, dende sutis cambios subterráneos ata crecementos excesivos de plantas acuáticas raras, ou incluso depósitos minerais non descubertos que perturbaban o fluxo. A eses súas solucións propostas eran igualmente grandiosas e caras, redirixir seccións do regato con maquinaria pesada, instalar complexos sistemas de filtración, ou mesmo a dinamitación exploratoria de certas seccións do leito do río. O ese aldeáns observaban, esperanzados pero cautelosos, mentres cada plan intrincado se implementaba. Pero a pesar da tecnoloxía avanzada, os custos elevados e as mentes brillantes, o regato continuou o seu hábito impredicible. Cada intervención complexa producía só un alivio temporal, se que o había, antes de que o fluxo de auga diminuíse inevitablemente de novo. A esperanza da aldea comezou a esvaecerse, substituída por unha resignación cansada de que o seu problema era simplemente demasiado profundo para resolvelo. En medio de toda esta análise de alta tecnoloxía e planificación elaborada, vivía unha anciá chamada Elara. Non era enxeñeira nin científica, era simplemente unha observadora. Cada día, Elara sentaba xunto ao regato, non para analizar ou hipotetizar, senón para simplemente observar, escoitar e aprender os seus ritmos. Ela notou un patrón que ningún experto considerara. Cada vez que o regato comezaba a diminuir, ela había unha especie particular de paxaro azul vibrante coñecido localmente como bailaríns do regato, reunirse en maior número preto dunha curva específica e pouco profunda. O ese expertos descartaran estes paxaros como mera faena salvaxe, irrelevantes para o desafío de enxeñaría. Pero Elara observábaas aniñar, observábaas mergullarse para pescar, observábaas mover sutilemente pequenos seixos para crear sombreados protectores para as súas crías. O xiro intelixente foi finalmente revelado. O bloqueo non era unha única e grande obstrución. Era a actividade acumulativa, colectiva e totalmente natural de centos destes pequenos paxaros, co paso do tempo, redirixindo suavemente o fluxo de auga o suficiente para que parecese que a canle principal estaba bloqueada río abaixo. Non estaban a bloquear o regato, estaban sutilmente, sen querer, a reesculpilo para as súas necesidades de aniñamento. A solución de Elara era braiante na súa sinxeleza. En vez de loitar contra a natureza, propuxo construir unha serie de pequenas pozas artificiais pouco profundas lixeiramente afastadas do regato principal. Estes novos refuxios segros, deseñados especificamente para os bailaríns do regato, afastaron as aves da curva crítica. En poucas semanas, o regato fluiu libre constantemente de novo, o seu curso natural restaurado. A aldea, abraiada, decatouse de que estiveran a buscar unha montaña cando a resposta era simplemente un puñado de plumas. A aldea de Eldoria aprendeu unha lección profunda e inestimable. Os expertos, con todas as súas ferramentas sofisticadas e teorías complexas, foran cegados polas súas propias suposicións, buscando un problema grande e intrincado. Habían sobrecomplicado o que era, no seu corazón, unha simple interacción ecolóxica. A observación paciente e discreta de Elara, libre do sesgo do coñecemento avanzado, atravesara todo o ruído. Demostrou que, ás veces, os problemas máis teimosos non son complexos en absoluto, son simplemente verdades sinxelas ocultas pola nosa tendencia a darlle voltas e complicalo todo. A solución non se atopou en máis tecnoloxía ou plans máis elaborados, senón en menos interferencia, máis observación e unha vontade de abrazar a sinxeleza. Esta historia de Eldoria e Elara lémbranos que a claridade a miúdo vén de dar un paso atrás e simplificar. Hai áreas na túa propia vida onde poderías estar a complicar demasiado as cousas, buscando unha solución elaborada cando unha máis sinxela se esconde á vista. Se a viaxe de Elara resou con vos, dádelle a ese botón de "gústame". Compartides vosas propias historias de solucións sinxelas para problemas aparentemente complexos nos comentarios de abaixo.
E non esquezades subscribirvos a Galicia Andrepo para máis narrativas inspiradoras que vos desafíen a pensar de forma diferente e a abrazar o poder da sinxeleza.